A reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro tema, a actualidade obriga, estamos a 30 de xuño, que quere decir que a partir de mañán, en menos de 24 horas, vaise producir un feito histórico do punto de vista de autogoberno de Galicia, que Galicia, como saben, vai asumir a plena xestión sobre o seu litoral. Por lo tanto, levamos a meses traballando, non vou facer repaso de todo o camiño complicado que nos levou ata aquí, pero unha vez que se coñeceu a sentencia constitucional, e sobre todo despois da sinatura co ministro Torres en Raxoi, hai uns meses, da transferencia definitiva, a Xunta de Galicia empezou a traballar para ter unha folla de ruta e poder ser efectivos dende o primeiro momento, cando as competencias estiveran traspasadas con todas as consecuencias. Eso vai ser a partir de mañá. Por lo tanto, quedan medidas por poñer en marcha, pero xa a partir de mañán haberá algunhas que empecen a funcionar. Por lo tanto, hoxe o que acordamos dentro desta folla de ruta foi a partir de mañán poñer en marcha dous servicios relacionados coa xestión do litoral por parte de Galicia. O primeiro servicio será habilitar unha web na Consellería e no teléfono 012, unha canle específica no teléfono 012 de Información ao Cidadá para resolver todo tipo de dúbidas que, sen dúbida, valga a redundancia, van surxir a partir de mañán os cidadáns con esta nova titularidade en canto a exercicio da competencia. Por tanto, queremos, durante todo este tempo, estivemos preparando toda esa información, as persoas que teñen que atender ese teléfono para que saiban resolver todas as dúbidas que os cidadáns, os particulares, as empresas, lles poidan surxir a partir de mañán. E, por tanto, a partir de mañán poderán facerse consultas sobre os requisitos para obter permisos e autorizacións para actividades do litoral. E tamén, desde mañá, isto xa o tiñamos anunciado en unhas semanas, haberá un único formulario, un único modelo de solicitude. Ahora, coa xestión estatal, había varios modelos, queremos simplificalo, e haberá un único modelo de solicitude para calquera actuación que se teña que facer coa Xunta de Galicia respecto ao dominio público marítimo terrestre. Por lo tanto, creo que son dúas medidas que é necesario poñer en marcha canto antes. Asumimos que ao principio haberá máis confusión e xa queremos, polo tanto, simplificar dende o principio. Seguimos avanzando con esas medidas anunciadas no seu momento para ter esa senda dende Ribadeo ata Tui, esa rede de sendas que unan ao litoral galego. Seguimos elaborando o catálogo do patrimonio cultural do litoral e seguimos identificando as edificacións preexistentes, as que xa están na costa e poderían ter, por suposto, con todos os respectos medioambientais necesarios, podrían ter un uso turístico despois de que queden fixadas as condicións e requisitos para poder facelo. Xunto a outras moitas tarefas que iremos desenvolver durante estes meses, pero xa empezamos a executar as primeiras medidas decididas nesa folla de ruta na que levamos traballando meses. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe aprobamos destinar algo máis, casi 150.000 euros, 145.000, para seguir axudando os concellos turísticos na contratación dos auxiliares de Policía Local na tempada do Brao. Son 8 os concellos que terán estas axudas: Bayona, Grove, A Guarda, Pollo, Sanxenxo, Vilagarcía, Miño e Monforte de Lemos, que son os concellos que se acollen a estas axudas e que teñen un incremento importante da súa poboación durante esta temporada estival. Por tanto, damos estas axudas para contratar a ese persoal que vai traballar nestes meses. Poden chegar ata os 30.000 euros. A proposta da Consellería do Mar, cambio de asunto, hoxe demoslle o visto e prace a un programa polo que o Centro de Investigacións Mariñas, que depende da Consellería do Mar, colaborará coas cofradías de mariscadores, neste caso a Federación de Lugo, na reproducción e cría de bivalvos cos que repobar os bancos máis afectados que teñen ora mesmo unha disminución da súa produción debido a, fundamentalmente, incremento da temperatura e baixada da salinidade en determinadas zonas. Por lo tanto, seguimos apostando pola investigación, pola potenciación de crías resistentes a estas novas
condicións. Levamos investidos neste ano casi 3 millóns de euros en colaboracións con diferentes cofradías, diferentes entidades que traballan no mar, e o convenio, o programa que hoxe aprobamos coa Federación de Lugo ten un importe de 717.000 euros. Cambio de acordo, hoxe este é un asunto de interés para a comarca da Limia, naqueles concellos onde xa dende hai moito tempo, casi desde os anos 70, se ven traballando na extracción de area para a ceo aberto, para dedicala como un dos elementos na fabricación do formigón. Hoxe o que fixemos foi aprobar o proxecto sectorial que vai regular a actividade mineira nos concellos de Sandiás e Vilar de Santos e que vai establecer, vai garantir para o futuro unha explotación sostible destas areiras coñecidas como areiras da Limia. O que facemos con este proxecto sectorial é ampliar a superficie na que vai ser posible extraer a area poñendo unhas condicións de sostibilidade estrictas, garantir, polo tanto, a viabilidade ambiental e establecer medidas obrigatorias para a recuperación dos terreos afectados unha vez que remate a explotación e, con todo isto, os promotores destas areiras, con este plan sectorial, farán un investimento de 6 millóns de euros. Cambio de asunto de Consellería de Cultura. Recordarán que en consellos anteriores anunciábamos un investimento en torno a 1 millón de euros para a Torre de Hércules, para mellorar a súa contorna. Tamén reforzábamos a protección do espazo natural que está ao redor da torre e hoxe, como seguimos apostando por potenciar este monumento, patrimonio da humanidade, ademais, hoxe aprobamos integrar o Centro de Interpretación da Torre de Hércules, que xa existe na rede galega de centros museísticos, que non estaba integrada a toda agora. Con isto serían 92 entidades as que están nesta rede e, a partir de agora, pois, o Centro de Interpretación da Torre de Hércules vai poder acceder a axudas públicas, accións formativas ou colaborar con outras entidades, con as outras 92 entidades que están nesta rede. E outro acordo da Consellería de Cultura é o que nos leva a destinar 600.000 euros a axudas para colaborar coas dióceses galegas na conservación das igrexas parroquiais. Dende hai 5 anos vimos colaborando cos diferentes dióceses na conservación destas iglesias, moitas delas, ademais, nos diferentes camiños de Santiago, e este ano destinamos unha cantidad importante, 600.000 euros, para realizar obras en 16 igrexas, que son 4 máis que no ano 2024, 5 na diócese de Lugo, 3 na de Ourense e Mondoñedo Ferrol, 2 na de Tui Vigo e Santiago e unha na diócese de Astorga, como saben, ten unha parte en territorio galego. Último acordo da Consellería de Cultura, hoxe aprobamos declarar a Rapa das Vestas de Sabucedo, no Concello de Estrada, como ben de interese cultural na categoría de Patrimonio Inmaterial do Pobo Galego. Unha festa se celebra, non dixen, no Concello de Estrada, moi coñecida, dende hai máis de 3 séculos, xa é festa de interese turístico internacional, dende hai máis de 15 anos, son milleiros de persoas, celébrase a vindeira fin de semana as que acuden a Sabucedo, a Rapa das Vestas, e é a manifestación máis clara, probablemente, que existe en Galicia da relación ancestral, xa digo, máis de 3 séculos, entre os seres humanos e os animais, os cabalos neste caso, tradición moi vencellada ao mundo rural, celébrase, ademais, Rapas das Vestas en moitos concellos de Galicia, certo con características únicas que existen no Concello de Sabucedo, lévase transmitindo de xeración en xeración e non hai dúbida que é unha das manifestacións de máis identidade entre a veciñanza da zona, de xeración en xeración, e esta festa. Por tanto, serían 789 os bens de interese cultural declarados en Galicia, neste caso, na categoría de Patrimonio Inmaterial do Pobo Galego. E, decía, último acordo de cultura, hoxe aprobamos unha nova convocatoria con cargo ás axudas do IRPF do 0,7% para aqueles contribuintes que marcan a casilla de fins de interese social, pois fanse moitas finalidades con estes cartos. As últimas semanas anunciamos aquí tamén no Consello da Xunta de Galicia 34,5 millóns de euros que incluso poden aumentar para colaborar con cargo este 0,7% con entidades de interese social e hoxe o que acordamos tamén con cargo este 0,7 foi
destiñar, facer unha convocatoria de axudas para que entidades que traballan no eido da xuventude ou do voluntariado se poidan acoller estas axudas e facer actividades de mellora de inserción laboral da xente nova, promoción de hábitos saudables, accións medioambientais. Xa digo, serán 1,7 millóns de euros, que son 300.000 euros máis que o ano pasado. Cambio de Consellería, Consellería de Política Social, hoxe acordamos aumentar a cantidade da colaboración que vimos observando dende hai uns anos con aldeas infantiles SOS Galicia para os programas de acollemento familiar extenso, é dicir, menores de idade que non poden estar cos seus familiares directos, pero pasan a depender da tutela temporalmente de outros familiares que non son normalmente os pais cos que convivían e por unha serie de razóns non poden facelo. Por tanto, o que queremos é intentar alesalos do núcleo familiar o mínimo posible, cando é posible mantelo, acollemento familiar extenso, mentras non é posible a súa reinserción na familia de orixen. Con este convenio con aldeas infantiles, a previsión é atender ao redor de 150 menores. Outra acordo da Consellería de Política Social, dentro da intención de seguir estendendo o número de prazas en residencias públicas ou que teñan un concerto público, xa son máis de 16.000, o triplo que no ano 2009, e o que acordamos é crear 30 novas prazas de atención residencial para maiores en 3 residencias que existen nos concellos de Láncara, Guntín e Ramirás. Láncara e Guntín en Lugo, e Ramirás en Ourense. Serían 10 plazas en cada un. Novas plazas que se incorporan á rede pública da Xunta, en principio 2 anos, 1,5 millóns de euros, e convocarás ahora para que, antes de que remate o ano, estas plazas estén disponibles 10 en cada unha destas 3 localidades. Cambio de acordo, Consellería de Sanidade. Hoxe, a proposta da Consellería de Sanidade, o Consello deulle o visto e prace a aceptar a cesión dun terreo por parte do Concello de Pantón para que nese terreo a Xunta de Galicia poida construir un novo centro de saúde, no que hai asignados máis de 2.000 pacientes, 2.000 cartillas, e o que facemos é sustituir, mellorando o actual centro de saúde, incrementamos nun 20% a súa superficie, manteñe esas 2 consultas de medicina e 2 de enfermería que ten actualmente, pero nun centro moito máis amplio que vai permitir novos servicios, por exemplo, cirurxías menores. Recordarán que hai tempo que falábamos da posibilidade de normalizar e planificar cirurxías menores en moitos centros de saúde de Galicia e tamén realizar ecografías. Outro acordo da Consellería de Sanidade, isto non é un acordo, o que fixemos foi tomar conta do balance, unha vez rematado, da primeira proba piloto do proxecto Senoma Galicia. Recordarán, veo a Consellería da Xunta de Galicia no seu momento, a intención da Xunta de Galicia con un investimento total de 20 millóns de euros é realizarlle o mapa xenómico a 400.000 galegos e galegas. Xa empezou este programa, hai 2 fases piloto. A primeira que hoxe coñecimos no Consello da Xunta e inmediatamente empezará a segunda. Co proxecto Senoma, o que queremos é avaliar o risco e detectar, actuar en consecuencia de padecer certas enfermidades, en concreto cancro de mama, cancro do ovario, síndrome de Lynch ou hipercolesterolemia familiar. Estas son as 4 enfermedades que pretendemos teñen un marcado carácter hereditario en moitos casos, detectalas con tempo. Pois ben, o que arrosa este balance é que nas 1.000 persoas, 1.036 galegos e galegas que participaron entre 35 e 70 anos en 16 concellos, detectáronse 19 casos de alto risco. Inmediatamente se les dou conta e o que fixeron foi derivalos inmediatamente aos especialistas correspondentes e citar a outros familiares para facer máis probas, as probas que foran necesarias despois desta detención. Empezará agora unha nova fase, 1.000 mostras. A verdade é que a resposta está sendo altísima. Máis do 80% dos convocados co primeiro chamamento comparecen e, arrosan estes resultados. Unha vez que terminen estas fases, xa empezaremos nun nivel de moita máis convocatoria ata chegar a ese obxectivo de 400.000
galegos co seu mapa xenómico analizado. Outro acordo da Consellería de Sanidade, hoxe comezamos a tramitación co sometemento de información pública do decreto que vai permitir entregar medicamentos a domicilio ás persoas que teñan algún grado de dependencia en toda Galicia. Isto xa se está facendo en casos puntuais, o que queremos é generalizalo. Tanto entrega de medicamentos dende as boticas, por así decirlo, ordinarias, como entrega de medicamentos de carácter hospitalario ás persoas que estuveran recibindos dende os hospitais. O obxectivo é evitar desplazamentos na medida do posible e, por tanto, todas as persoas cun grado de dependencia recoñecido poderán recibir os medicamentos e outros produtos sanitarios nos seus domicilio. Tanto, xa digo, medicamentos dispensados en oficinas de farmacia normais como medicamentos de carácter hospitalario. Hoxe empezamos a tramitación deste decreto. Cambio de consellería, como en todos os consellos, acordos referidos ao cumprimento dese obxectivo de ter 4.000 vivendas de promoción pública nesta legislatura. Hoxe demos de visto e prace a construir as 10 primeiras vivendas na parcela ofrecida polo Concello de Villagarcía, na zona de Marxión. Serán 10, pero hai outros ofrecementos do Concello de Villagarcía que lo estamos avaliando. A intención en esta cidade construir bastantes máis vivendas de promoción pública, pero para non perder tempo demos o visto e prace a construir estas 10 novas vivendas e a licitar xa o proxecto constructivo na parcela que non se deu xa ao Concello de Villagarcía e que xa aceptamos. Outro acordo en materia de vivenda, e ademais é cumprimento dun dos compromisos expresados no debate de Estado de Autonomía celebrado hai uns meses, hoxe acordamos destinar 1 millón de euros como cantidad inicial e a primeira convocatoria que imos facer para a rehabilitación, axudas para a rehabilitación de vivendas de particulares coa condición de poñelas en alugueiro durante 5 anos a un precio accesible, é dicir, cuns límites. Os propietarios van poder acceder, recibir até 16.000 euros para ou ben para realizar obras de reforma ou ben para pagar seguros. Serían ata 11.000 para facer obras e ata 3.000 para pagar seguros, a condición de que despois as poñan en alugueiro accesible. Ademais, podería haber 2.000 euros a maiores se se alugan as vivendas a menores de 36 anos, familias con fillos menores ou que teñan dependentes ao seu cargo. E os requisitos para que unha vivenda se poida instalar no programa, aparte de ter que facer obras de rehabilitación, é que non fora arrendada nos últimos 3 meses e que vaya a ser posta en alugueiro a ese precio accesible durante polo menos 5 anos. Estos serían os requisitos principais. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Educación, hoxe demos visto bo a realmente o último trámite que faltaba xa para poder licitar e construir o Instituto de Ensino Secundario o IES Domingo Villar de Navia, en Vigo. Hoxe deuse o visto bo o acordo entre a Consellería de Educación e a AXI, unha encomenda de xestión, para que a Axencia Galega de Infraestructuras sexa quen se encargue de todo o proceso constructivo. Por tanto, a previsión é inmediatamente xa neste mes de xullo, que empeza mañá a licitar as obras e vai ser o primeiro, son 21 meses de execución como máximo, e vai ser o primeiro centro galego construído ao 100% baixo os parámetros do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, o primeiro centro de ensino secundario, e vai ter capacidade para 700 alumnos e alumnas de ESO e bacharelato. Política social, un acordo relacionado, un novo acordo, hai que facelo todos os anos, relacionado coa gratuidade, medida pioneira en Galicia, das escolas infantís, unha medida que se está consolidada, tantas escolas infantís de iniciativa social como as privadas, 100% do alumnado, e, polo tanto, hoxe aprobamos a convocatoria a consignación orzamentaria de 47 millóns de euros para a gratuidade das escolas infantís no curso 25-26. Hai unha novedade, por primeira vez establecese un prazo, un calendario único de matriculación. A toda agora, os diferentes centros tiñan o seu propio calendario, que facemos ora é unificalo, e para o curso 2026-2027 todas as escolas acollidas a este programa terán un mesmo período para facer a matrícula, o cal, sen dúbida, vai facilitar todos os trámites ás familias. Os datos do propio Ministerio de Educación avalan o éxito desta medida. A taxa de escolaridade de 0 a 3 anos en Galicia
está casi no 65%, que é 15 puntos por enriba da media española e 5 máis que a segunda comunidade autónoma con mellor tasa entre 0 e 3 anos, que é o País Vasco, que non chega aos 60. E a previsión é que sexan 32.000 as familias que se beneficien no curso 25-26 desta gratuidade. E outro acordo tamén ten que ver coa gratuidade, adoptamos hoxe a proposta da Consello de Educación, é darlle luz verde ao decreto que consolida, por segundo ano consecutivo, a matrícula gratuita para os universitarios, en primeiro para todos e en segundo, de acordo ás ratios de aprobados xa coñecidas. Ao mesmo tempo, mantense a congelación das tasas universitarias para aqueles que tiveran que pagalas. Por darlle algún dato máis, os alumnos que vayan cumprindo os ratios de aprobados non terán que desembolsar nada e o cálculo medio, dependendo das carreiras, é dun aforro de entre 2.500 e 3.000 euros para un universitario durante os sucesivos anos da súa carreira. Neste curso que acaba de rematar, beneficiáronse 20.000 estudiantes galegos cun investimento, ao final foron en torno aos 9-10 millóns de euros. Outro acordo de educación ten que ver cos comedores escolares. Como saben, a maioría dos comedores escolares dependen da Xunta de Galicia. Xestionamos o 80% e cada día isto supón que se sirven 300.000 menús, se destinan 300.000 euros, para servir ao redor de 62.000 menús nos comedores que dependen directamente da Xunta de Galicia. E tamén, para aqueles que non dependen, temos axudas para o seu funcionamento, que é o obxecto do acordo que ora paso a contarlles, 1,4 millóns de euros para colaborar no sostemento económico de comedores escolares de carácter municipal, que dependen de concellos. Son 12 concellos, 47 centros escolares, e estes 1,4 millóns de euros son para colaborar no sostemento económico durante os vindeiros 2 cursos. Son ao redor de 5.000 rapaces os que se van beneficiar que dependen destes centros con comedores e que, polo tanto, se verán indirectamente beneficiados desta axuda da Xunta de Galicia. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe acordamos unha nova licitación incrementando nun 12% a súa cuantía para o transporte escolar gratuito que utilizan a diario máis de 42.000 alumnos. Estou falando do transporte escolar exclusivo, é dicir, porque despois está o integrado, é utilizado tamén de xeito gratuito por escolares, pero por outras persoas, donde habería un número similar de alumnos. Pero o que acordamos é licitar por 95 millóns de euros para os vindeiros 2 anos o transporte escolar gratuito exclusivo de 42.000 alumnos. Aumentamos os lotes de 57 a 71 para adaptarse mellor ás necesidades de cada zona, e as empresas adxudicatarias deberán contar como mínimo con 1.250 vehículos para garantir o funcionamento das ao redor de 1.500 rutas escolares que existen. En total, entre o que supón este transporte exclusivo e o transporte integrado no que se desplazan escolares, Galicia inviste cada ano, cada curso, 80 millóns de euros en que os nenos e nenas que vivan a máis de 2 kilómetros do centro escolar se poidan desplazar a eles. É unha cantidade elevada, de logo, a día de hoxe, é a máis elevada das que destina calquera comunidade autónoma a este fin. E último acordo, que explicará máis polo miúdo o conselleiro de Emprego, se refire a unha necesidade comentada noutras ocasións de responder ás necesidades de tantas empresas que agora mesmo necesitan vacantes para a súa actividade porque se establecen, porque están medrando e que non as atopan, sobre todo en determinados sectores, construción, turismo, agricultura. Saben que levamos tempo apostando por unha incorporación ordenada, planificada de traballadores que proveñan de fora das nosas fronteiras. Temos a estrategia Retorna, donde é todo máis sinxelo porque se dirixe a persoas de ascendencia galega con nacionalidade española, pero tamén é certo que hai outras persoas que non teñen nacionalidade española e que tamén estarían dispostas a incorporarse a postos de traballo agora mesmo vacantes, por lo tanto, necesitan contar cos permisos de traballo necesarios. A xestión destas autorizacións a día de hoxe faina o Estado e non é un trámite sinxelo, isto
tamén é público e notorio, creemos que unha xestión por parte da Comunidade Autónoma sen dúbida pode melloralo. Por tanto, queremos seguir ampliando as nosas competencias na materia, como fixeron Cataluña e como fixo o País Vasco. E hoxe o que acordamos, logo de recibir un informe do Consello Consultivo que avala esta petición dende o punto de vista xurídico e marca o camiño a seguir, os acordamos reclamarlle ao Goberno Central o traspaso a Galicia das competencias para poder xestionar dende o ámbito autonómico os permisos de traballo das persoas que queiran traballar en Galicia, as persoas estranxeiras. A partir de agora, iniciaremos todo o proceso de petición, negociación, e agardo que con resolución que non se volva a repetir o que pasou co litoral, cos avais xurídicos dos que dispoñemos e cos antecedentes de outras comunidades autónomas que xa están xestionando o que consideramos unha necesidade a día de hoxe, unha demanda da sociedade en Galicia. Pero para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra ao conselleiro. Grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas. E comprezoxe aquí, efectivamente, para afondar nunha decisión que supón un paso firme no compromiso coa defensa das competencias de Galicia e tamén cun impulso decidido ao noso tecido produtivo. Como saben, no mes de abril, a Xunta solicitou ao Consello Consultivo de Galicia un informe xurídico para analizar a viabilidade legal de reclamar ao Goberno de España o traspaso das competencias executivas en materia de autorizacións iniciais de traballo para as persoas estranxeiras, que non teñan a nosa nacionalidade. Hoxe, despois de que o Consello da Xunta analizase ese informe favorable, podemos afirmar tamén que Galicia está na plena disposición de formalizar esa reclamación, e así o faremos con determinación e responsabilidade. Falamos, para ser precisos, da tramitación e resolución das autorizacións iniciais de traballo por conta allea e propia, dos permisos para actividades laborais de tempada e das autorizacións vinculadas a estadías de longa duración por razón de estudo, mobilidade, voluntariado ou formación. Para todos estes casos, o Consello Consultivo nese informe determinou que existen argumentos sólidos para entender que estas funcións forman parte da execución da propia legislación que ten Galicia en materia laboral. Unha competencia que se está recoñecida para Galicia ao beiro do seu Estatuto de Autonomía e que, polo tanto, lle corresponde á Comunidade Autónoma o seu pleno exercicio. É dicir, é unha demanda que ten unha base xurídica sólida, tanto polo informe do Consello Consultivo como tamén por diferentes sentenzas do Tribunal Constitucional. E está recoñecida, como decía o presidente, para outras comunidades autónomas, Cataluña, o País Vasco. Acaba de publicarse a semana pasada no BOE precisamente o decreto respecto ao País Vasco, e tamén é unha competencia reclamada por unanimidade no Parlamento de Galicia o pasado 25 de xuño por todos os grupos parlamentarios. E a pregunta por facerlle contexto e por que damos este paso e por que o facemos agora. Eu creo que de todos coñecido, evidentemente, pois que unha das situacións que demandan as empresas galegas é a cobertura de vacantes nos diferentes sectores económicos. E o certo é que hai un colapso administrativo do Estado na tramitación destes permisos de traballo, por certo, agravado coa recente aprobación do Regulamento de Estranxeiría. As demoras, con severos problemas de personal e tamén materiais que están denunciados polos propios traballadores das oficinas, están a lastrar esa incorporación de talento foráneo tan necesaria para o noso mercado laboral. Pero esta reclamación vai máis aló do administrativo. É unha decisión que responde tamén a unha visión de país, cubrir esa falta de man de obra en sectores clave, a necesidade de cubrir esas vacantes e tamén a imprescindible remuda xeracional. O mercado laboral galego, como saben, está en cifras mínimas históricas de desemprego. Estamos rozando o máximo histórico en afiliacións, pero queremos apuntalar esa senda. E para elo temos unha ambiciosa folla de ruta que vai en dúas liñas, xa se trasladou aquí en diferentes ocasións. Non por unha banda, o reforzo do mercado laboral interno, pero ao mesmo tempo atraer talento foráneo. Eu diría, e como saben, tamén o trasladou o presidente, centrado nos galegos e galegas no exterior, pero tamén contando con nacionais de terceiros países, fundamentalmente co foco posto en América Latina.
No que se refire ao mercado interno, é dicir, reter o talento galego, saben que estamos traballando na modernización do Servizo Público de Emprego de Galicia con medidas como o uso da inteligencia artificial para casar oferta e demanda, con ese perfilado competencial dos desempregados galegos que estamos xa en 62.000 perfilados competenciais, é dicir, tiñamos un obxectivo para o ano 2025 de 70.000 perfilados, estamos en 62.000, casi 63.000. Tamén co programa de seguimento intensivo da demanda de emprego para afinar a lista dos desempregados, co fin, evidentemente, de que aí este a xente que demanda activamente emprego. E, por outra banda, a flexibilización da formación. Isto estámoslo a traballar nas diferentes órdenes de axuda e na tramitación do decreto que vai regular as microcredenciais. Galicia vai a ser a primeira comunidade autónoma que regule esa formación áxil, esa formación flexible, adaptada ás necesidades das empresas a través das microcredenciais. Pero buscando ese talento foráneo, esa atracción de talento exterior, como digo, temos diferentes programas. Saben, en primeiro lugar, respecto dos galegos e galegas do exterior, que temos a estrategia Retorna, unha estrategia que converte a nosa comunidade en unha comunidade pioneira e referente nesta materia. Dentro dela, e referíndome ao ámbito laboral, o Retorna cualifica emprego, no cal temos compromisos de contratos de traballo por parte de empresas galegas, máis de 100 empresas galegas que entraron no programa, máis de 600 ofertas de traballo, e o que fixemos foi feiras de emprego na Argentina e en Uruguai, con moitísima asistencia, 3.500 asistentes, participaron tamén clústeres galegos e unha vintena de empresas, e hoxe temos ao redor de 100 persoas xa contratadas, cerca de 60 xa retornaron a Galicia, temos máis de 700 persoas en procesos selectivos, é dicir, que están nestes momentos os seus currículums, eses máis de 3.500 currículums que proceden de galegos e galegas do exterior, cerca de 700 están sendo obxecto de procesos selectivos, por lo tanto, agardamos que nas vindeiras fechas, nos vindeiros meses, iso traduza en máis contratos, en máis xente volvendo a Galicia. Como novidade este ano, o Retorna Cualifica Emprego levaba incluso axudas para o aluguer, precisamente para facilitar a volta deses galegos ou galegas do exterior. Pero aquí necesitamos tamén atraer talento foráneo de nacionales de terceros países, poñendo foco en América Latina. E por recordarlle, fai uns meses, 2 meses, o presidente da Xunta firmou un documento con 4 países latinoamericanos, con Colombia, con Honduras, con Ecuador e Paraguai, para promover eses mecanismos de cooperación que faciliten esa migración laboral dun xeito ordenado e da man do noso tecido productivo, é dicir, das nosas empresas. Buscamos aquí crear un canle de oportunidades entre territorios, cun procedimento tutelado que vaya dende o inicio, dende os países de orixe ata o final, ata as nosas empresas, como digo, tutelado e controlado pola Xunta de Galicia, buscando, como non pode ser doutro xeito, unha migración legal, segura e baseada na colaboración entre administracións, empresas e organismos de cooperación, co fin de mellorar tamén, se é necesario, a formación, a capacitación e a empregabilidade desas persoas traballadoras migrantes. Eu, ademais, destacaría aquí tamén que o que se busca hoxe pedindo esta competencia, ademais de asilizar a autorización dos permisos de traballo, é tamén dotar de seguridade xurídica en todo o procedimento as nosas empresas. Remato e a modo de conclusión, buscamos construir un modelo de atracción de talento exterior baseado en 3 principios: planificación e diálogo cos nosos sectores productivos, pero tamén cos países de orixe, asilidade administrativa e, por suposto, seguridade xurídica, e acollemento e integración real. Ademais de traballadores e traballadoras, a xente que ven son persoas e, por lo tanto, Galicia é unha terra de oportunidades, pero tamén unha terra de acollida, e así o temos que facer. E para elo necesitamos as ferramentas axeitadas. Necesitamos que Galicia xestione desde Galicia os permisos de traballo das persoas estranxeiras que veñan a aportar a nosa terra. Non pedimos privilexios, pedimos responsabilidade. Estamos preparados, por suposto, para exercela. Por todo isto, e como trasladou o presidente, vimos hoxe de avaliar no Consello, a Xunta de Galicia solicitará formalmente ao Goberno de España o traspaso das competencias executivas en materia de autorizacións iniciais de traballo. É unha decisión que, como trasladei, nace do rigor legal, da vontade política e da responsabilidade institucional. Un paso firme para garantir que Galicia siga avanzando con futuro, con talento e coa capacidade de decidir o seu propio rumbo. Moitas grazas e quedo a súa disposición, pois tuverán algunha pregunta ao respecto.
Moi boas, conselleiro, moitas grazas. Dúas cuestións. A primeira, visto o que pasou coa competencia do litoral, cal é a expectativa que ten, a expectativa real da Xunta de Galicia? E a segunda, se nos poderían dar un cronograma medianamente sobre cando se vai a facer esta solicitude e con que prazos manexades. Sí, unha vez que se avaliou na Xunta de Galicia que se coñeceu hoxe ou se pon aquí de manifesto, pois o seguinte paso é a través da Consellería de Presidencia, como se fixo nas competencias do litoral, pois poñer en marcha unha comisión mixta para determinar este traspaso de competencias. Eu, como dixen antes, o 24 de xuño se publicou no BOE pois o traspaso de competencias do País Vasco, agardo que aquí en Galicia se faga polo menos coa mesma axilidade. Por lo tanto, como dixen tamén, é unha cuestión que nos surxe, temos moita necesidade de cubrir esas partes e, polo tanto, pido, e dende aquí demandamos tamén ao Goberno Nacional, pois que se faga coa maior brevidade dentro do que é o procedimento. Sí, bons días. Sobre esta cuestión, quería comentar... Ten en previsión, comentaba sobre todo América Latina. Obviamente en Galicia tamén hai xente de América Latina que está en situación irregular, está intentando regularizar os seus papéis. Non sei se a Xunta tamén contempla buscar ese perfil profesional noutros ámbitos, sobre todo en africanos ou en asiáticos que están chegando tamén a Galicia de forma irregular en busca de traballo. Non sei se tamén contempla esa vía. Bueno, non só o contempla, senón que Galicia é a única comunidade autónoma que está impulsando a formación para o arraigo, que é un dos arraigos. Sabe vostede que hai fórmulas de legalización dos inmigrantes en situación irregular e precisamente Galicia, a través de colaboración con entidades como Cáritas, coas EFAS, coas Escolas de Formación Agraria, somos a única comunidade autónoma que ten o sistema de formación para o arraigo, é dicir, a través dunha formación, como dixen tamén aquí, o máis flexible posible e o máis breve posible, porque é xente que necesita traballar canto antes, pois estamos conseguindo esa integración. Este ano, pois con un número importante de persoas en situación irregular. O que teño que decir aquí é que o recente regulamento de estranxeiría ven a pechar esa formación para o arraigo, a pesar de que Galicia puxo de manifesto na vía das alegacións en unha reunión que tuven eu pois tamén co propio Ministerio, sin embargo, nos pechan esa vía que creemos que é moi axeitada para, como decía vostede tamén, regularizar a situación da xente que está aquí en situación irregular, pero que desexa traballar e poñerse a disposición das nosas empresas. Pois moitas gracias. Boas tardes, presidente. Dúas cuestións. A primeira relacionado con eses bidóns que poden conter residuos radiactivos. Preguntarlle se vostede sabía da existencia deles ou se, como outros membros do Goberno, se enterou pola prensa. En todo caso, se lle preocupa a presencia deses bidóns fronte á costa galega. E quería preguntarlle tamén, coa vista posta no Congreso do seu partido, se agarda que o PPDG teña un peso importante na executiva e se acertaría Feijóo colocando, por exemplo, como secretario xeral do partido a Miguel Tellado. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, lóxicamente, hai moito tempo, levan depositándose moitísimos anos, coñecíamos ese depósito, pero tamén é certo que o Goberno central, os sucesivos gobernos centrais, deberían ter monitorizado a situación deses bidóns, pois tivo que ser esa expedición francesa a que aportou, está aportando a información máis completa e fiable. Por lo tanto, unha vez que se empeza a aportar esa información, o lóxico é que nós queramos tamén ter a máxima información posible. Lóxicamente, hai que facelo a través de quen ten esas competencias respecto a eses residuos nucleares que no noso país é o Goberno central. Por lo tanto, creo que nestes momentos, cando estamos coñecendo esos datos, é cando debemos ter esa información actualizada. E respecto á segunda pregunta, bueno, faltan esta mesma semana, o sea, a semana, o luns, o Congreso a fin de semana, e mire, eu estou seguro que Alberto Núñez Feijóo está nestes días, supoño,
rematando a organización do que ten que ser un partido, coas noticias que estamos coñecendo esta mesma mañán, chamado a canto antes a facerse cargo do Goberno nun fin de ciclo evidente que estamos vendo agora mesmo. Por tanto, está armando o partido, exercendo a súa competencia como presidente o que lle corresponde, estou seguro que tomará as mellores decisións. A mí non me consultou nada, a día de hoxe non teño ninguna noticia do que quere facer, non sei se durante estes días falará con nós para pedir a nosa opinión, pero, en todo caso, é ela quen lle corresponde tomar as decisións, e estou seguro que o fará ben, e comprenderán que durante estes días, ademais, algo que se ten que votar no Congreso, a quen lle corresponde facer uns movimentos e reflexións é a él, e eu manifestar a miña confianza en que o vai facer ben. Bos días, presidente. O xuíz acaba de ordenar a entrada en prisión do anterior secretario de Organización do Partido Socialista, Santos Cerdán. Quería preguntar que consecuencias se cree que ten que ter alguna consecuencia esta entrada en prisión. E logo preguntarlle pola cesión das competencias do litoral, a Consellería non recibira toda a información sobre os expedientes que lle van transferir o Estado. Non sei se ten alguna novidade de última hora sobre iso ou a situación segue igual. Gracias. Sí, bueno, mire, sí, acabamos de coñecer a decisión de entrada en prisión incondicional, ademais, de Santos Cerdán. Eu creo que é unha mostra máis de que esta actitude de que era algo illado, de que importancia relativa, creo que se chegou a decir. Santos Cerdán é o que se sentaba na Moncloa nese comité de crisis para abordar todos estes temas, pois 2 días antes de que o presidente do Goberno, que o convocou e co que se sentou, saíra dicindo que estaba absolutamente sorprendido e decepcionado, o cal creo que cada vez é máis evidente, hai enquisas que así o acreditan, a maioría dos españois pensamos, e isto tamén a maioría dos galegos, que isto non era algo que colleu absolutamente de sorpresa o presidente do Goberno, é un paso máis no insostible que se está convertendo, se que non se converteu xa, que eu creo que sí, esta situación, e, polo tanto, esta pretensión e este ambiente, estas manifestacións dos socios de Goberno, dicindo que é o momento de apretar todavía máis e pedir máis cousas, fai insostible calquer outro escenario que non sexa unha convocatoria de eleccións. E o que acabamos de ver esta mañán creo que un síntoma, unha causa, unha maneira máis de ver que é absolutamente necesario. E a outra pregunta, cal era, por favor? No, a verdade é que nós intentamos durante todo este tempo apurar e ter toda a información. Os funcionarios que se lle traspasan a Xunta de Galicia xa están acomodados, empezan a traballar, empezaron os seus cursos de formación. A verdade é que había unha evidente falta de digitalización. Temos expedientes, aínda, según me transmite a Consellería de Medio Ambiente, non entregan a súa totalidade nun formato que xa non manexa a Xunta de Galicia de xeito xeral, pero, bueno, agora nos corresponde, dentro das dificultades coas que se efectúa o traspaso, empezar a xestionalo canto antes. E agardo que o que todavía está, o que aínda está pendiente, quede resolto canto antes e podamos exercer esta competencia en plenitude. O día que estivo aquí o ministro Torres falamos de que isto tiña que ser, por eso agora espero que con esta nova competencia que acabamos de reclamar non vaya todo polo mesmo vieiro, haya boa vontade dende o principio ata o final. O mesmo trato que outras comunidades autónomas, nin máis nin menos. Por lo tanto, queremos pechar este traspaso do litoral do mellor xeito posible, sin liortas e si con eficacia, reclamando que nos pase todo para poder facelo, e o gallá que esta nova reclamación, que hoxe acabamos de aprobar, o seu comenzo, siga outro camiño moi diferente. Boa tarde. Insisto co asunto dos bidóns con residuos radiactivos. Quero lle preguntar se vostede valida como estrategia política, por exemplo, que fixo a Conselleira de Medio Ambiente de dicir primeiro que descoñecía a existencia destes bidóns, pese a que é pública desde hai décadas, e despois decir que non se explicou ben ou non se lle entendeu ben. En calquera caso, quería preguntar tamén por que a Xunta non se interesou polo estado destes bidóns nestes últimos 15 anos. E sobre outro asunto, quería lle preguntar como se explica que o que era conselleiro de Economía, Francisco Conde, firmase o memorándum de entendemento con Altri, según hai unha resposta publicada hoxe en prensa, dentro dun negocio privado, como se fose representante dun negocio privado.
Por que, en calquera caso, non se fai público o contido dese documento, ou polo menos a parte que se poida facer, e, sobre todo, por que se considera que é privado, pese a que falamos dunha empresa que a participación maior a ten a Xunta. Gracias. Sí, a primeira pregunta, mire, hubo noticias sobre estes depósitos hai moitísimo tempo. O primeiro que nos interesou foi quen ten as competencias respecto a residuos nucleares, por lo tanto, en fin, non parece moi lóxico decir que o problema é que a Xunta de Galicia non se interesara cando o único que pode facer é o que estamos facendo e, dende logo, escoitei o que dixo a conselleira, totalmente de acordo con ela. Falta información transparente unha vez que estamos vendo o que esta organización francesa está comunicando e, por lo tanto, necesitamos que se nos diga o que hai agora que todo isto está aflorando. Creo que é perfectamente entendible. Decir que o problema é que a Xunta de Galicia hai 15 anos non preguntou é casi pensar que o de menos é ter información. E agora é moi importante ter información unha vez que estamos coñecendo os datos que nos están aportando dende quen está extraendo estes bidós. E a segunda pregunta, mire, hai unha sociedade, efectivamente, na que a Xunta de Galicia participa, xunto con outros componentes desta sociedade, e un acordo con unha empresa privada. A Comisión de Transparencia acaba de decir que non procede facelo público. Por lo tanto, eu aí, se está examinado por un organismo independiente e acaba de tomar esa decisión, eu pouco máis podo engadir. Boas, presidente. Sobre o tema dos bidóns, quería saber se nestes momentos, máis alá das informacións publicadas e das queixas por falta de información, a Xunta ten algún tipo de información oficial sobre o que está a suceder. Grazas. No, pero esperamos tela canto antes. Quen ten que pedirla, lóxicamente, é o Goberno central. Non sabemos se o que se vai coñecendo é todo o que hai, se hai máis cousas. Bueno, eu creo que o que hai que facer aquí é o que nos fixemos, dirixirnos ao Goberno e que nos pase a información que ten. E, bueno, eu creo que isto hai que leválo. Non pretendo facer ninguna liorta política con isto, que pretendo é que teñamos a información suministrada por quen pode pedila a súa vez e suministrarla a nós. Bos días, presidente. Bos días. Sobre esta cuestión dos bidóns, independentemente se sabía ou se non sabía, ou cuestións, porque isto sí que xa está nos medios desde hai moito tempo, quería preguntar se a Xunta, además de pedir información, cree necesario que hai que investigar esta cuestión, é dicir, ir máis alá, que se poñan máis medios e que non teña que ser un barco francés o que veña a investigar os residuos que hai nas costas galegas. Non sei se está de acordo en que hai que poñer medios en saber que hai aí abaixo e como retiralo. E despois, unha segunda cuestión, o presidente da RAC, Monteagudo, dicía nunha entrevista que a Xunta faría ben en escoitar os consellos da propia Real Academia e do Consello da Cultura en relación á lingua. Non sei se está a Xunta disposta a escoitar os consellos destes organismos para mellorar a situación, sobre todo dos falantes en Galicia. Gracias. Sí, mire, primeiro vamos ver que información se nos suministra en función de eso, poder avaliar se realmente hai que investigar máis alá. Están, evidentemente, as costas galegas son a distancia considerable, pero é certo que xeográficamente situados diante das nosas costas. Imos ter esa información e decidir que pasos habería que dar, que en todo caso eu entendo que terían que ser da man do noso Goberno, cando menos. Respecto á segunda pregunta, escoitamos sempre. Eu acudo periódicamente a reunións do Consello da Cultura Galega, é un contacto moito máis permanente co conselleiro competente, temos un diálogo coa RAC e, a RAC é a mesma que está dicindo que hai que propiciar un pacto polo galego, onde todos temos que facer cesións para chegar a ese pacto. Todos os pactos consisten niso. Por tanto, nós estamos absolutamente, creo que esa é a indicación fundamental, e o que estamos intentando facer. Veremos se outros están no mesmo, que eu creo que algúns parece ser que non, que só vale aquelo que les plantexan como innegociable, e así é moi difícil. En todo caso, nos escoitamos sempre e despois a capacidade de decisión política que responde o Goberno galego, lóxicamente, teremos que exercela.
Moi ben, moitas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar.